Pois porque estou en Ourense en Común, pois porque me considero capaz de decidir sobre a miña cidade e porque considero que toda a cidadanía é capaz de tomar as súas propias decisións sobre a cidade que quere e porque creo que é o tempo xa de que a política municipal cambie, porque estamos un pouco fartas xa de que os políticos que agora mesmo nos gobernan simplemente decidan e non xestionen as nosas decisións, e porque creo que somos decisores e porque somos capaces. Por eso estou en Ourense en Común.